O Concello de Outes resolverá nos próximos días as solicitudes presentadas ao Plan Reactiva, financiado con 79.000 euros da Deputación e 40.000 de fondos propios. Trátase de subvencións entre 1.500 e 2.500 euros para axudar a pequenas empresas e autónomos do municipio. O Concello de Outes tamén participa no programa, no plan que cofinancia a Deputación, PEL Reactiva. Neste caso, nos corresponden 79.000 euros, aos cales nós engadimos con fondos propios outros 40.000, bueno, pues para chegar a un número máis elevado de empresas. Neste caso, temos 55 solicitudes que estamos a piques agora de resolver e agardamos, despois, bueno, depende tamén dos trámites que ten que facer a Deputación, para poder facer efectiva esa axuda ás empresas e autónomos sobre todo algúns sectores que tanto necesitan, non? Pensando, por exemplo, no caso da hostelería, neste caso as axudas son máis elevadas, entre 1.500 e 2.500 euros. Precisamente a hostelería é un dos sectores máis castigados pola crise, por mor das cada vez máis duras restriccións. Non así o comercio, que tralo peche perimetral do Concello rexistrou maior actividade ou potenciarse as vendas nos establecementos de proximidade. Nos temos un nivel de restricción media alta, por tanto, un peche perimetral tamén dende finais de ano, dende o 29 de decembro, non? En aquel momento, bueno, a hostelería tuvo algunhas restriccións, pero ainda podía abrir con un 30% de aforo no interior e un 50% na terraza. Agora, dende a semana pasada, estamos no nivel de restricción máis elevado, a hostelería só pode abrir na terraza con 50%. Evidentemente, iso foi un empeoramento da situación. O sector do comercio, en realidad, eu creo que está sendo, entre comillas, beneficiado, posto que o peche perimetral fai que moita xente, bueno, pois, que antes iba a facer as compras a outros concellos, bueno, pois que agora as faga aquí. Evidentemente, outros non ten unha oferta para todo tipo de produtos, pero, bueno, ten unha certa oferta comercial tamén, e iso fai que, bueno, pois que estes comercios, estas empresas estean vendendo máis para outras necesidades, a xente tamén, para aquilo que non temos aquí en outros, poden acudir a outros concellos veciños, evidentemente. As axudas do PEL Reactiva súmanse ás enmarcadas no plan Outes Recuperado, que xa se beneficiaron 99 empresas do municipio, con importes de 300 a 400 euros.